Buenas tardes, bienvenidos al inicio de lo que son las actividades del Ateneo en este curso que empezamos. Lo empezamos con el lunes del Ateneo, pero también quiero que sepáis que ya hemos comenzado otro tipo de actividades, como el Ateneo Viajero, y esta semana, en fin, el lunes, hoy la conferencia inaugura las actividades, pero tenemos una semana muy completa con el comienzo de actividades complementarias del Ateneo Barroco y del primer concierto. Tenemos ya finalizado prácticamente y cerrado todas las actividades del lunes de este año, que esperamos que sean del agrado de todos, y seguimos confiando también en que hagáis propuestas para que realmente algunos de los temas que queréis que toquemos, pues lo abordemos. Siempre que sea un tema de actualidad, como son casi todos los que hacemos. Por lo tanto, bienvenidos. Comenzamos este tipo de actividad que además el año que viene vamos a cumplir 15 años de la refundación, y supongo que haremos algunas actividades un poquito especiales, contando, insisto, con la colaboración de todos y todas vosotras. Pues bien, inauguramos hoy las actividades del lunes del Ateneo con una conferencia que yo creo que forma un poco parte de la preocupación que tenemos los ateneístas del cambio climático, y nada mejor que el conferenciante de hoy, Xavier Lavandeira Villot, que es catedrático en la Universidad de Vigo, pertenece al grupo de investigación REDE y al centro de investigación ECOVAS, y fue director de un centro de investigación especializado en análisis de cuestiones energéticas. Formó parte del Grupo Intergubernamental sobre Cambio Climático de la ONU y fue investigador afiliado, no sé si lo sigue siendo, de un centro de investigación de políticas energéticas y ambientales del Instituto Tecnológico de Massachusetts. Bueno, ni que decir tiene que, en fin, ha dirigido muchas tesis doctorales, ha publicado muchísimos trabajos, y realmente sus investigaciones se sitúan en la frontera entre la economía climática, pública y energética, publicando pues en las mejores revistas del tema. Yo le quiero agradecer, fue también en el año 2019 un aspecto importante, la Academia de Ciencias de aquí de Galicia le concedió la medalla a la trayectoria investigadora en el ámbito económico, y es también miembro del Comité de Personas Expertas para la elaboración del libro blanco de la reforma del sistema tributario, con lo cual pues se pueden ustedes os podéis imaginar que en fin, con tal. Ya se dicen que otro día, está bien. Bueno, pues nada más, le agradezco muchísimo su disponibilidad para dar esta charla sobre el cambio climático, y realmente pues vas a quedar emplazado para hablar del sistema tributario pues en el tercer trimestre, cuando sepamos un poco y se abran las expectativas que vengan dadas. Muy bien, muchas gracias, Javier. Funciona. Perfecto. Boas tardes, para mí é un placer estar aquí. Grazas polo convite. Falarei algo do libro branco, porque eu estaba no libro branco non como experto fiscalista de todos estes impostos que vos podedes imaginar, IRPF, senón como experto en fiscalidade medioambiental. E ten que ver pois coas cousas que vos vou contar hoxe. Ben, o que quería falar nestes 45 minutos, espero, mellor hai que cortar porque hai moito material, pero creo que teremos tempo despois tamén para entrar en detalle en algunhas cousas que poidan ser de interese ou nas que, ao mellor non me dá tempo a entrar. Pois quería falar un pouco do que vemos os economistas hoxe, pois que a problemática do cambio climático, non? E en particular da mitigación, da reducción de emisións deses gases de efecto invernadeiro, non? Vou falar brevemente pois, un pouco do problema, aínda que aquí hai xente que sabe moito máis da ciencia do cambio climático que a min. Vou falar algo do sexto informe de avaliación do Grupo Intergubernamental de Cambio Climático, do IPCC,
no que participei e que se acaba de presentar aí unhas semanas. Si queredes, despois podemos falar no debate un pouco do IPCC, como funciona. Eu participei neste último informe de avaliación dentro da parte do grupo 3, que é a parte económica, e tamén no anterior. De feito, tivemos unha reunión importante dese grupo en Vigo no ano 2012. Bueno, unha vez falado destes temas máis ben introductorios e relativamente superficiais, pois vou falar un pouco das políticas climáticas que eu chamo aquí na encrucillada, non? Ver unha visión un pouco global o que vos vou a falar nos termos relativamente pesimistas, tanto do problema como das solucións que lle estamos dando, non? O progreso que estamos tendo. Vou pasar un pouco revista o que se está sucedendo pois, en diversas áreas do mundo e tamén un pouco vamos ver como esta crise enerxética non está axudando nada, non? Ao revés, está sendo pois, un problema bastante serio pois, para a loita do cambio climático. Falarei tamén un pouco do libro branco de reforma fiscal, porque parte das solucións a este problema como economista creo que deben vir pois polo uso de incentivos económicos, prezos e demais, pero hai un componente moi relevante que é o componente de equidade, de distribución, de protexer os que menos teñen, non? Que moitas veces son os máis afectados por estas políticas de subidas de prezos de electricidade, de carburantes e demais. E aí o libro branco párase moito, non? En como compensar, como mitigar estes problemas, non? E eu quero darvos esa mensaxe porque moitas veces eu creo que o debate, ás veces mediático, político, pois non ten en conta o que os economistas levamos dicindo un certo tempo, non? E é que é posible resolver este problema ou avanzar na resolución deste problema sen perxudicar os que menos teñen, non? Ou sectores económicos máis expostos. Bueno, deixarem falar primeiro de que realmente nós, os economistas, temos un conceito básico que é a externalidade, que o que nos chamamos un fallo pois, clave de mercado, é dicir, o mercado pois, ten bastantes fallos, moitos fallos, pero un deles que é moi importante, que ensinamos en primeiro de economía, é o da externalidade, non? E xeralmente a externalidade xa desde sempre, desde os anos 30 do século pasado, se pon como exemplo a externalidade medioambiental. É dicir, a externalidade é cando alguén xera un problema noutro ou un beneficio noutro e non recibe unha compensación. Isto, o mercado para moitos intercambios sí que se dá, claro, pues nos vendemos algo, recibimos un prezo. Cando isto non sucede, sucede unha externalidade que habitualmente é negativa, pode ser positiva. E realmente o medio ambiente é un exemplo moi claro disto. Pero dentro do medio ambiente, o cambio climático é a externalidade perfecta, por mala. Porque ten unha serie de características que nos fai prácticamente imposible afrontala ben, ser capaces de afrontala axeitadamente, non? É inmensa e grandísima os danos económicos, socioeconómicos asociados a esta externalidade climática inmensa. Frente ao que ocurre cunha contaminación dunha cidade, dun río. É global, dificulta moito a actuación, é dicir, todos os países causan e sofren, pero hai todo un problema de por así decirlo, de teoría de xogos, de que hai xente que quere escapar, que non quere facer o suficiente e demais. É interxeracional, fixadevos que problemón. Os que van sufrir máis isto non están hoxe aquí, non son as xentes que están reclamando. Agora empezamos a ver a xente nova, pois os Fridays for the Future, etc., buscando ter unha voz, pero até agora esta xente estaba desaparecida e moitas veces é irreversible. É dicir, cando hai un problema ambiental nun río, nunha cidade, podemos o mellor resolvelo. Aquí moitas veces temos irreversibilidades, non? Perdemos os glaciares, perdemos cousas que non vamos poder recuperar. Claro, isto xa vos pode dar unha imaxe de que solucións como ás veces algúns colegas andan dicindo por aí de que todo é culpa dos políticos, que non son os irresponsables ou das grandes empresas, non é tan simple. É dicir, non podemos, ante un problema deste tipo, culpar a uns políticos, non? Porque vemos que é moi difícil de xestionar. Unha segunda cuestión que ás veces se di é que, bueno, os economistas só estades interesados no diñeiro, non? En mercantilizar todo. Non é verdade. Este é un problema fundamentalmente distributivo. A nos preocupanos sobre todo esa vertente distributiva, non? A economía cada día é máis
unha ciencia que se ocupa de cuestións de equidade, non? Os últimos premios Nobel, moitos deles operan nestes ámbitos, non? Non somente a eficiencia, a externalidade é un problema de falta de eficiencia, pero tamén un problema distributivo a grandísima escala. Fixadevos nunha cousa. Os grandes países, os países máis ricos son os que causaron este problema. E os máis pobres son moitas veces os que máis reciben este problema. Pero dentro das nosas sociedades tamén sucede o mesmo. Os fogares con menos capacidade económica son os que menos causaron este problema, os que menos emisións causaran, son os máis ricos os que máis emiten, os que máis teñen aportado a isto, e ademais son os que máis sofren porque non teñen capacidade de adaptación. É un problema esencialmente distributivo, que temos que abordar non solamente porque os ecologistas están aí, porque queremos proteger o planeta para o futuro, sino porque é unha cuestión de equidade. Bueno, fixadevos que non vou entrar neste tipo de cuestións, pero este verán os medios internacionais sacaron unha vez máis as advertencias dos científicos, dicindo que estamos pois nun punto prácticamente de non retorno. Levamos xa anos tendo papers deste tipo, falando dos efectos feedback planetarios asociados ao cambio climático, como a nosa marxe de maniobra cada vez é menor, e este verán pois temos unhas publicacións de novo en revistas de primeiro nivel que nos indican que estamos a piques de sobrepasar puntos de inflexión climática en varios asuntos, non? Temos un problema moi grande, marxe de maniobra moi reducido. E o que estamos vendo é que temos impactos moi extendidos a moitos sectores. Fixadevos o que pasou este verán, mesmo aquí, non? Como a agricultura está sofrindo moitísimo, como a saúde, hubo moitísima máis mortalidade este verán que outros veráns, tivemos efectos sobre infraestructuras, é dicir, temos uns efectos moi extendidos a moitos sectores socioeconómicos, e temos ademais impactos moi puntuais, moi intensos tamén. Isto que máis nos preocupa, eu creo que en xeral os científicos e en particular os economistas, o que chamamos eventos extremos. Fixadevos, se sube a temperatura media 2 grados, que pode parecer un nivel máis ou menos, bueno, que estamos comprometidos no Acordo de París a manter, pero isto pode levar a que en determinadas zonas do planeta esa suba sexa puntualmente moito maior. Imaginémonos, pois, non sei, a cidade de Sevilla, o mellor un día de verán que de repente ten unha anomalía de temperatura de 10-12 grados. Iso causa unha mortalidade, un efecto sobre un montón de cousas que é o que realmente nos preocupa. Moitas veces a xente pois di, bueno, sube 1,5 grados, genial, se somos galegos, non? Porque a temperatura nos ven ben, un pouco máis de temperatura. É erróneo, completamente erróneo. É dicir, o IPCC o que di é que eses 2 grados seguramente sexan moito xa, que temos que ir a menos temperatura. Bueno, como vos dicía, o tema de equidade é fundamental, porque está, cando falamos de cambio climático, falamos de mitigación, de reducción de emisións, e falamos tamén de adaptación. Cada día temos que poñer máis énfase na adaptación. É dicir, o cambio climático xa está aquí, non vamos poder evitalo, vamos ter que adaptarnos. E o problema é que a adaptación tamén ten un componente de capacidade económica moi grande. Este verán, mesmamente, víamos que había un artigo na prensa española dicindo como se elevaba esas vagas de calor prácticamente continuadas durante semanas e semanas no centro-sur de España. A xente de capacidade económica elevada, relativamente ben, con ares acondicionados, a xente sin capacidade económica prácticamente mal vivindo, non? Este é un problema, fixadevos, por tanto, que exixe tamén solucións, pois, por exemplo, con subvencións a equipamento, con actuación sobre o equipamento da xente que menos ten, e aí vamos chegar o que dicimos no libro. Bueno, quen causa este problema? Xa vos podedes imaginar que o sector enerxético fundamentalmente. A nivel global, pois, máis de 2/3. E dentro da enerxía, pois, temos o transporte tamén. Fundamentalmente na queima de combustibles fósiles que se realiza pois, no transporte, nas actividades industriais, na xeración de electricidade tamén. E tamén temos eso verde que aparece aí, que non sei se lee moi ben, que é o uso da terra, por así decir, a agricultura e demais, que tamén son sectores clave, que moitas veces están fora da fotografía, pero fixadevos que é o segundo sector e que prácticamente está contribuindo cun 20%.
de novo, vou vos levar o libro branco final porque quixemos meternos, aínda que era moi incómodo, non só cos sospeitosos habituais, que son transporte, electricidade e demais, senón tamén con sectores tradicionalmente protegidos, como aviación, como agricultura, que realmente teñen que poñerse as pilas, por así decirlo. Bueno, vamos ao último informe do IPCC. O IPCC, por se acaso non o coñecedes, é un organismo internacional da ONU que recolle fundamentalmente académicos, pero intergubernamental. Tamén están os gobernos dentro. Os gobernos están, por así decirlo, para recibir o input e tamén para aprobar o resumo. O resumo deses, hai 3 grandes informes, o da Ciencia Básica do Clima, o da Adaptación e Impactos, que é o grupo 2, Ciencia Básica do Clima 1, 2, Impactos e Adaptación, e o 3, estamos os economistas, os enxeñeiros, e tecnoloxías e aspectos socioeconómicos. Bueno, cada un destes informes, que son tochos, ten como autores principais a académicos, fundamentalmente, e deses informes despois sale o resume para decisores políticos, que é o que os gobernos aproban xunto coa participación deses dos representantes académicos. Se queredes, despois podemos falar un poquinho máis sobre o funcionamento do IPCC. Bueno, isto é o que nos di o último informe que acaba de presentarse ao longo desde mediados do ano pasado, do grupo 1, hasta principios deste ano, en torno a febreiro, marzo, o grupo 3. Fixadevos que as emisións siguen subindo. As emisións siguen subindo, non estamos corrixindo as emisións. E siguen subindo prácticamente en todos os contaminantes. Desde CO2 a outro tipo de contaminantes. De maneira que a fotografía é moi negativa. E por que se está producindo isto? Pois fundamentalmente porque o sistema que temos de arquitectura internacional para abordar este problema, por esas dificultades que vos contaba antes, desa externalidade perfeita, non funciona correctamente. E que sistema temos? Pois temos un sistema que está baseado na Convención Marco de Nacións Unidas sobre Cambio Climático, que é un instrumento legal de principios dos anos 90, do século pasado, que é un convenio marco, por así decirlo. Pero realmente o importante son acordos, protocolos que se colgan dese convenio marco. E hai 2 que vos soarán. Un é o protocolo de Kioto e outro é o Acordo de París, que é o que está actualmente en vigor. O protocolo de Kioto non funcionou, foi un desastre. Vimos un aumento imparable prácticamente de emisións desde que entrou en vigor. E unha das razóns é porque os grandes contaminantes, en particular China, non estaban dentro deste protocolo. O sistema actual ten bastantes dificultades. Seguramente sexa o mellor que podemos ter, pero ten bastantes dificultades. E por que ten dificultades? Porque é un sistema voluntarista. É dicir, hai un acordo global de manter a temperatura nun máximo de 2 grados centígrados e se se pode nun grado e medio. O IPCC sacou un informe especial dicindo que era moito mellor quedarse nun grado e medio, que pasar dun grado e medio a 2 tiña uns custos moi relevantes. E entón, a partir de aí, os países se lles pide que fagan o que se chama contribucións nacionais determinadas, as CNDs, e que comuniquen á ONU cales son esas contribucións nacionais determinadas. Cada contribución nacional determinada debe ter o obxectivo do país e as políticas públicas a introducir. Políticas públicas bueno, non só públicas. Bueno, claro, que está pasando? Que o global, se agregamos os obxectivos dos países, estamos máis ben perto dos 3 grados a día de hoxe. Pero é máis, se vemos as políticas que realmente están aplicadas, estamos moito máis alá. Porque nin siquiera están aplicadas as políticas para poder chegar aos 3 grados. É dicir, temos obxectivos insuficientes e políticas insuficientes para conseguir eses obxectivos insuficientes. E en boa medida porque é unha aproximación voluntarista. Por que o Acordo de París é bon? Porque xa mete a todo o mundo, permite diversidade entre países, non lle podes pedir o mesmo a Estados Unidos que a Etiopía, por exemplo, e permite tamén non ter que andar negociando cada X anos. Se vos lembrades, un fiasco aí moi grande que foi en Copenhague, no Acordo de Copenhague que non puido ser adiante, porque había que renegociar o protocolo de Kioto e non foron capaces de facelo. O bon do Acordo de París é que, por exemplo, se non chegamos aos 2 grados, o propio
o propio Acordo de París ten un instrumento para pedir aos países obxectivos máis ambiciosos e políticas máis ambiciosas. Bueno, os economistas creemos que non se trata dunha aproximación axeitada. O noso premio Nobel neste ámbito, de hai pouco tempo, que William Nordhaus de Yale, pois afirma que sería moito mellor ter clubes climáticos, donde houvese pois países que acordan políticas máis ou menos similares, que iso permite que non haxa competencia entre países a baixa, e os que se quedan fora deste clube climático se enfrentan a aranceis, a tarifas para os seus produtos. Entón, isto non se debe ver como unha penalización, sino como unha maneira de atraer a eses países hacia o clube climático. Bueno, esta é a situación que temos. Estamos, pois, en temperaturas rondando os 3 graus, como vos dicía. Esta é a evolución real das emisións. E isto é o que necesitaríamos caer a chumbo, por así decirlo, das emisións. Necesitamos para cumprir con esos objetivos a Acordo de París. Claro, o problema é que, por non ter feito case nada, o seguir aumentando emisións, como víamos no documento do IPCC, o que estamos é abocándonos a reduccións drásticas a custos socioeconómicos elevadísimos, que vai ser difícil que se podan materializar. Isto é outra versión dese gráfico anterior. Fixadevos que, claro, en boa medida, se o protocolo de Kioto tivese funcionado, non seríamos capaces de reducir emisións dunha maneira moito máis económica, por así decirlo. Teríamos moitos máis anos, porque non esgotaríamos a capacidade da atmosfera para ter estes gases, e poderíamos cumprir con eses obxectivos do Acordo de París de forma moito máis fácil. O non ter feito o suficiente e seguir aumentando emisións, que seguimos aumentando emisións, eses obxectivos son prácticamente inviables. Fixadevos que xa necesitaríamos prácticamente poñer as emisións a cero. Si medidas super suaves como as que están propoñendo os países europeos encontran oposición, imaginadevos medidas drásticas como estas o que nos enfrentaríamos. Bueno, que nos di este informe de avaliación? Así de forma moi breve no grupo 3. Estamos vendo incremento de emisións, xa sabedes. Estamos vendo políticas climáticas máis fortes, pero desiguais. Desiguais entre países e dentro dos países. E o problema é que, ademais, moitas destas políticas son máis fortes, pero non levan necesariamente a unha reducción de emisións, porque se está producindo un aumento de emisións por outras vías, ou mellor por sectores que non se encontran suxeitos a estas políticas climáticas fortes. As infraestructuras fósiles, que son clave, van impedir que cumpramos con 1,5 grados, as que temos instaladas. Por iso é crucial que non instalemos máis infraestructuras fósiles. Non é boa idea, seguramente, un MidCat, porque implica aumentar o noso stock de infraestructuras fósiles. Non é boa idea instalar novas caldeiras de gas natural nas vivendas novas, como se está producindo en España, porque aumentamos infraestructuras fósiles. Non é boa idea comprar coches novos de gasolina ou diésel, porque temos un stock que emite no futuro. Fixadevos que esa é a clave, non? Cambiar stock. Moitos din, queredes poñer impostos ambientais para fastidiar a xente, impostos máis elevados sobre as enerxías. Non. Trátase de desincentivar o uso enerxético e cambio de stock. Promover o cambio de stock. Iso é o que está detrás das nosas propostas. Bueno, moi importante actuar sobre a demanda, non só sobre a oferta. Isto non só se resolve con máis renovables, resolvese tamén con actuacións importantes no ámbito da demanda. E a opción positiva, ou a visión positiva, é que podemos facelo. É dicir, se temos prezos do carbono en torno a $100 por tonelada, seríamos capaces de reducir de forma bastante consistente ao longo desta década as emisións. Claro, isto exixe $100 en prácticamente todo o planeta. Isto é moi complicado. Pero fixadevos que no caso europeo, donde temos un mercado de dereito de emisións de CO2, donde as empresas que emiten CO2 teñen que pagar un prezo por emitir desde hai uns anos, este prezo xa estivo rondando os 100 euros hasta hai relativamente pouco. Nestes momentos está en torno
70, 70 e pico euros. Non estamos tan lonxe deses $100. O que ocurre é que solamente o temos prácticamente na Unión Europea, este sistema. E dentro da Unión Europea solamente cubre a mitad das emisións. A outra mitad das emisións non están suxeitas a este mercado. E por eso nos defendemos no libro branco que esa outra mitade se enfrente a impostos ambientais equivalentes. Bueno, outra cuestión é que é posible aumentar PIB e reducir emisións. Isto tamén é un resultado importante, ¿no? Desde logo, o PIB compatible con 2 grados centígrados é menor que o PIB incompatible con 2 grados centígrados. Temos que crecer moito menos, temos que reducir a nosa actividade económica, pero podemos seguir crecendo económicamente. Eu creo que está unha boa mensaxe, porque se a xente non quere medidas suaves, imaginadevos, e temos que dicir que para resolver o problema climático temos que decrecer, ¿no? É algo complicado. E en todo caso, desde logo temos beneficios netos de actuar e manternos en 2 grados centígrados. Os custos, por elevados que sexan, superan os custos destas políticas superan con moito os custos do cambio climático. Bueno, deixo vos esta presentación para vos, e aí, pois, isto, por exemplo, é un artigo que publiquei aí uns anos xa, en el Confidencial, onde dicía: cuidado porque o noso marxe de maniobra se esgota, e non polo tema climático, que iso é o que os científicos suelen dicir, non temos menos marxe de maniobra cada vez, non? Sino polo tema económico. Cada vez temos menos capacidade económica de actuar e temos que tender a medidas cada vez máis draconianas. Prohibicións e demais. Conforme non vayamos actuando, ao final vamos a ter que actuar a custos moito máis elevados e con políticas pois moito máis estrictas e que a xente non lle van gustar. Bueno, que podemos facer? A mitigación. Por lado da oferta, máis renovables. Desde logo, temos que ter máis renovables. E nun momento en que hai plataformas antirrenovables por todos lados, pois como avanzar aquí. Despois podemos discutir un pouco isto. Pero desde logo necesitamos todas as renovables posibles e máis. Moita máis renovable. Necesitamos moita máis eficiencia enerxética. Real. Temos grandes capacidades de reducir demandas de enerxía no sector comercial, nos fogares, no sector industrial. Temos que aproveitalas. E para iso os precios son importantes. Non só, pero son importantes. E seguramente tenemos que pensar en captura de gases de efecto invernadeiro, en investir en tecnoloxías que nos permiten capturar da atmósfera eses gases de efecto invernadeiro, porque senón desde logo estamos fora do grado e medio. Estas tecnoloxías, claro, teñen que ser tecnoloxías que sean viables e que non xeneren máis problemas dos que pois, de almacenamento e demais. O sea, realmente son a última bala, pero seguramente se queremos ir a obxectivos factibles, temos que pensar nela. Bueno, dentro das políticas climáticas, que é o que me dedico eu, que opcións temos? Non temos unha única política climática, temos varias. Temos regulacións convencionais, como as que podes imaginarvos, pois, prohibir o acceso aos vehículos aos centros das cidades, bueno, pois, por exemplo, normas para as edificacións, normas urbanísticas, temos un montón, prohibición de certas emisións, os contaminantes, sobre un certo límite, son importantes, debemos seguir utilizándolas, pero debemos complementalas na medida do posible cos prezos do carbono. Con eses prezos que vos puña antes, ven en formas dun mercado de carbono como que temos na Unión Europea ou en forma dun imposto ambiental. Por que? Porque nos permite lanzar o sinal aos consumidores, os produtores, e nos permite avanzar moito máis no desenvolvemento de novas tecnoloxías que se fan moito máis rentables. Un prezo de carbono fa moito máis rentable a unha renovable que unha central de carbón. Fai moito máis necesaria a eficiencia enerxética. Son instrumentos superflexibles e que poñen todo en marcha. Eu creo que son completamente necesarios, non suficientes, para conseguir cumprir os objetivos. Temos máis cousas, información, aproximacións voluntarias, por suposto, concienciación. Pero eu como economista teño que dicirvos que
necesitamos neste momento os prezos. Pode haber un momento en que xa non podamos usar precios, que necesitemos un instrumental moito máis draconiano, de prohibicións, de prácticamente unha economía de guerra. Pero nestes momentos ainda temos marxe para os prezos e facelo todo menos custoso, non? E compensar os que se ven perjudicados. Bueno, isto basicamente é o que vos contaba. Tamén que é bo dos prezos, que eu poño os prezos ben, e que eu nestes momentos vou a un supermercado e non teño incorporado o prezo do CO2, ese prezo está mal. Non está incorporando todos os custos sociais dese produto que estou comprando. E ao poñerme o prezo ben, eu podo favorecer, pois, por exemplo, un produto de proximidade con respecto a, pois, non sei, unha fruta que ven importada do outro extremo do planeta. E iso é importante, lanzar esas sinais que nestes momentos non están, non son claras, non? Bueno, temos prezos de carbono espallados por todo o planeta. Pois Europa quizáis é a que ten máis maior aplicación deste instrumental, pero, por exemplo, China ten desde hai poucos anos un mercado incluso máis potente que o noso, mercado de carbono, que se aplica inicialmente sobre o sector eléctrico, pero que se vai a extender. E a idea é que poidamos ir xestionando estes mercados, vinculando estes mercados, un pouco coa idea que é la de Nordhaus, non? De dicir, se os chineses teñen imaginadevos un prezo de carbono máis ou menos similar ao noso, xa esa posible competencia que moitas veces a xente di, bueno, para que temos políticas climáticas tan potentes se ao final as nosas empresas se van mudar a outros países? Pois non a China, porque van ter políticas similares. Esa é a clave, non? Que teñamos políticas que máis ou menos sexan similares, polo menos entre os principais contaminadores. Para que vos fagades unha idea, non é tan complicado, porque entre 7 ou 8 grandes países temos prácticamente o 70% das emisións do planeta, contando a Unión Europea como un país. Fixadevos que a Unión Europea manda unha contribución nacional determinada única. Non é España que manda a contribución nacional determinada, manda únicamente, como veredes despois, a Unión Europea co seu obxectivo e coas súas políticas. Bueno, os prezos ademais funcionan. Como vemos aquí, ¿no? No caso británico, eliminaron o carbón en moi pouco tempo do mix eléctrico. Por qué? Pois porque eles suplementaron, daquela o Reino Unido estaba aínda na Unión Europea, tiñan o mercado europeo de comercio de emisións, os prezos eran relativamente baixos, suplementaron cun imposto e prácticamente levaron a que un país rei do carbón eliminase a xeración con carbón. E no caso das Pontes, pois pasou o mesmo. Por que pechou as Pontes? Non veo a ministra pechar as Pontes. Iso sería inviable. Imaginadevos un político vindo as Pontes a pechar as Pontes. Sería inviable. Pero, en cambio, cun prezo de carbono, esta central deixa de ser operativa en termos económicos e ten que pechar, porque non lle saen as contas. Bueno, tamén as empresas están usando cada vez máis os prezos de carbono, os prezos internos de carbono, o que lle chaman prezo sombra, para planificar os seus investimentos. Que fan? Cando ven un investimento, antes de adoptalo, de aceptalo, ven un pouco os seus beneficios e os seus custos ao longo dos próximos, non sei, 20, 30, 40 anos. O meter un prezo sombra do carbono, están adiantando os impactos das políticas climáticas que poden ter e deixan fora, pois, por exemplo, investimentos que sexan moi dañinos, non? Hai moitas empresas españolas que están utilizando esta aproximación e que están cambiando completamente a súa carteira de, por así decirlo, de investimentos gracias a esta aproximación. Si pensades en, non sei, por exemplo, Ferrovial, moitas destas empresas levan xa anos incorporando prezos que eles consideran que van a ser os prezos futuros do carbono. E a nivel internacional, pois moito máis. Sabes, o que vemos do uso, xa hai un par de anos que puxen esta gráfica, nin siquiera está actualizada, non? Bueno, por suposto, máis eficiencia enerxética. Temos moitos problemas para avanzar aí. Prezos enerxéticos inaxeitados, non agora, pero sí históricamente. Falta de información, problemas de que, pois, se ti estás alugado non queres facer melloras o mellor, pois, na túa vivenda porque
vas marchar dali dentro dun tempo, e se és o propietario tampouco queres facela, porque as facturas pagas o que está ali vivindo. En fin, hai unha serie de problemas que nos impiden progresar aquí, que temos que actuar sobre eles. Un problema moi importante é o acceso ao capital. Hai determinadas familias, determinados fogares que non teñen diñeiro suficiente como para afrontar estes investimentos. Aí temos que actuar, temos que orientar a nosa acción. E fixadevos que é moi erróneo axudas xeralizadas aquí tamén. Primeiro porque benefician os que máis teñen. Quen se está levando o diñeiro dos coches eléctricos? A xente con máis capacidade económica. Porque como tes unha axuda xeralizada, esta axuda non é suficiente, non dá o capital suficiente para os grupos de menor renda, dá algo de diñeiro para os grupos de maior renda, que en todo caso, ademais, comprarían ese vehículo, co cal a adicionalidade prácticamente é nula. Non estamos conseguindo melloras ambientais porque esta xente compraría o coche eléctrico, estamos gastando recursos públicos e estamos facendo dunha maneira moi inequitativa. O mesmo pode suceder coas vivendas. Temos que concentrar toda a nosa acción neses grupos onde precisamos o gasto, o cambio de stock. Neses grupos onde queremos adicionalidade. Que xeralmente son os fogares con menos capacidade económica, tanto para vehículo eléctrico como para aillamento enerxético. A xente con capacidade económica elevada xa vai facelo, porque ten acceso a capital. Bueno, puxen esta gráfica porque, ou esta diapositiva, porque aquí fixemos un estudo con Inditex hai anos, un estudo académico que tivo a mí gustoume moito. E basicamente neste estudo o que observábamos era como medidas moi simples sobre o sector comercial neste caso, dar información os responsables das tendas, conseguían impactos relativamente elevados. Inditex resulta que ten unha plataforma de consumo enerxético que creou a empresa hai uns cantos anos. De maneira que poden seguir pois as temperaturas das tendas, teñen un montón de información. Nesa plataforma, os enxeñeiros convenceron os de Inditex, gastaron moitísimo diñeiro, tanto en acondicionamento das tendas como en crear esta plataforma, non? Resulta que chegou un momento en que non estaban conseguindo os resultados que esperaban. Por que? Pois porque moitas veces, claro, hai unha parte tecnolóxica que é importante, enxeñeril, pero hai unha parte de comportamento económico que é moi importante tamén. E se ti pois, tes unhas grandes máquinas pero non as usas axeitadamente, pois tes problemas, non? E era o que estaba pasando en Inditex. O lanzar información a través desa plataforma, fixadevos que é un instrumento moi suave, non un instrumento de prezo, un instrumento simplemente informativo. Pois conseguimos ver, fixemos un experimento como o que se fai en ciencias, non? Tiñamos un grupo de control, un grupo de tratamento e lanzábamos un sinal a un dos grupos e seguíamos os dous, o grupo, xa o sabedes, non? Casi todos vos vindes do mundo académico, moitos de vos vindes do mundo académico, sabedes como funciona isto. Bueno, pois, basicamente, o que detectamos despois de seguir, gracias a esa plataforma, a todas estas tendas, teníamos que ter tendas comparables, claro, non podíamos comparar o Zara de Santiago co Zara de Varsovia, non ten sentido, non? Pero buscábamos parellas, aún allí metíamos o tratamento, tiñamos a súa parella sin tratamento e víamos como evolucionaba e conseguimos ver, para sorpresa dos de Inditex, que con medidas moi pouco costosas había avances. De maneira que en eficiencia enerxética temos moito por facer. É un pouco a mensaxe que vos lanzo, non? A nivel de fogares e a nivel de empresas. Innovación, a clave. Investimento, a clave. Aquí temos políticas explícitas de innovación e de investimento e temos políticas implícitas. Os prezos de carbono son políticas implícitas de innovación, porque, como vos dicía antes fan as tecnoloxías limpas máis atractivas. E aquí temos unha segunda discusión, e é que como facemos estas políticas de innovación? Facemos learning by doing, que é o que fixo, pois, por exemplo, todo o sector eléctrico coas renovables, damosles unhas subvencións e eles maduran as tecnoloxías a uns custos moi elevados, ou facémolo en laboratorios. Tentamos sacar a tecnoloxía o máis perfeccionada posible, o máis barata posible xa do laboratorio. Seguramente temos que facer o segundo,
porque non temos tempo e ademais non temos recursos tampouco para darlle ao mundo empresarial para que en todo un proceso de learning by doing ao cabo de X anos fagan tecnoloxías xa maduras como a eólica hoxe ou como a solar hoxe. Fixadevos o que pasou aquí. Cal é a idea? Eu, si fago moi atractiva unha tecnoloxía como a solar porque lle dou moitas subvencións ou porque fago máis cara a súa alternativa xuxa, ao final o que vou conseguir é que se instale máis esa tecnoloxía e os custos van baixando. Isto é un pouco a idea, non? Ya os custos van baixando, iso que chamamos learning by doing. Por que? Cada vez se van instalando máis placas solares, os produtores fannas optimizan os procesos de producción, fannas máis baratas, e entón conseguimos isto. Claro, xa ves que o proceso é un proceso relativamente longo e moi costoso para certos países. Xa ves que España, e isto eu creo que é algo positivo para España, España prácticamente foi a que causou esa caída tan forte do prezo das placas solares en torno ao ano 2008. España, en torno a 2007-2008, foi o país do mundo que instalou máis placas solares. Eu creo que hubo un ano que instalou máis placas solares España que o resto do mundo xuntos. Imaginádevos, non? Un país medio con pouca capacidade económica facendo isto. Por erros tamén regulatorios, que despois nos levaron ao déficit de tarifa, en fin, isto sería unha historia para contar, pero o caso é que se produciu isto, e gracias a iso entrouse, bueno, despois entraron outros países europeos, que cada vez se instalaron máis e máis, non? Bueno, vamos a falar un pouco do entorno global, non sei como vou de tempo, teño 15 minutos máis, non? Empezamos por lo menos 20, e despois podemos ter outros 20, media hora, se queredes, eu non teño tampouco presa. Entorno global, claro, todo cambiou coa crise enerxética, pero os fundamentos están aquí. Temos cambio positivo nos Estados Unidos, a administración Biden. Finalmente, ademais, hai pouco, conseguiu desbloquear un paquete moito menos ambicioso do que el quería, pero no ámbito climático. Son boas noticias. Tamén boas noticias de Asia. China e Xapón, Corea do Sul, puxeron obxectivos ambiciosos dentro dese acordo de París, e políticas tamén, bueno, pois un pouco acordes con iso, como víamos antes do mercado chino de comercio de emisións. Dúbidas no caso indio, quizáis é un país clave que non está progresando axeitadamente, depende moito do carbón. Pero claro, aquí entraron dúas variables moi fastidiadas, non? Por un lado o COVID e o post-COVID. Estamos vendo que seguramente estamos saindo do COVID dunha maneira non tan verde como nos gustaría. E despois a guerra de Ucraina, que xa vos dicía ao principio que pode ser un problemón para as políticas climáticas porque estamos adoptando políticas contrarias. Todo isto que vos estiven contando, moito do que estamos facendo vai en sentido contrario. Bueno, Unión Europea, un actor clave a nivel internacional porque temos a política máis ambiciosa, seguramente cos mellores resultados. Hai dúbidas tamén de que, oye, pues tamén en boa medida porque exportamos boa parte da nosa capacidade productiva a outros países e aforramos emisións, pero en todo caso os indicadores de emisións son ben positivos, temos uns paquetes moi ambiciosos e non teño tempo para contarvos como funciona a política climática europea porque podería facelo en 10 minutos, pero creo que, se queredes, podemos falar despois no debate algo máis sobre iso. Pero eu que diría é que é moi importante esta política na medida en que poidamos contribuir á mellora de políticas de outros lugares do mundo. E o exemplo chinés foi moi claro. Os chineses copiáronnos o mercado europeo de comercio de emisións. Veron que funcionaba e implantaron algo similar. Nós estamos facendo unha política climática nun territorio que cada vez emite menos. O noso papel a nivel global como emisor é cada vez menor. Eu creo que o noso papel fundamental ten que ser como xestores de boas políticas que despois podan ser exportables e, sobre todo, como xestores de novas tecnoloxías. Como xeradores de novas tecnoloxías, poñer tecnoloxías baratas no resto do mundo. Ese debe ser o noso papel fundamental. E por iso aí debemos non tanto reducir moitas máis emisións, na medida en que podamos reducir mellor, aplicando as nosas propias tecnoloxías e as políticas, pero sobre todo este é un problema global. E temos que poñer esas tecnoloxías no resto do mundo
e poñer as políticas que funcionan aquí na medida en que podamos trasladar, claro, tampouco podemos trasladar a política climática europea a Etiopía, de novo, tal cual, pero hai partes que sí poden trasladarse a casi todos os lugares, ¿no? Bueno, hai unha discusión agora importante neste paquete do Fit for 55, que estar preparados para o 55, non o ano 55, sino para unha reducción de emisións do 55% con respecto a 1990, que é muitísimo. Se todo o mundo fixera isto, tiñamos prácticamente o problema resolto. Para o ano 2030. Bueno, como facelo? Bueno, pois aquí hai unha serie de reformas que plantexa a Comisión Europea que están tendo moitísimas dificultades para avanzar. Reformas na fiscalidade enerxética que nos tomamos como punto de partida do noso libro branco, na parte medioambiental, isto vou contar. Moita énfase tamén na transición xusta, pero sobre todo tamén un axuste de carbono en fronteira. A idea é que está xerando tamén bastante dificultade a nivel internacional. Europa pon un arancel climático para evitar precisamente isto que dicíamos antes, non? Que se movan as actividades ou que actividades que están xerándose en países que non cumpren cos obxectivos do Acordo de París poidan entrar e facer competencia a actividades que sí están suxeitas á regulación climática. Bueno, España, cal é a nosa situación? Por suposto, estamos dentro do paraguas europeo e isto protexenos moito en momentos en que os gobernos españois tiñan pouco interese nestes temas. Este goberno, eu creo que mostra moito máis interés nestes asuntos. Temos dous exemplos, un PNIEC, que é o Plan Nacional Integrado de Enerxía e Clima, que é ambicioso, e unha lei de cambio climático que podía ser seguramente moito mellor, pero polo menos temos lei de cambio climático. Todo isto está feito moi recentemente. O principal problema que vexo eu, que temos un claro desaxuste entre discurso, entre obxectivos e medios. Non é posible falar de grande emerxencia climática e dar unha subvención xeralizada aos combustibles fósiles en gasolineras. Non funciona así. Non é posible. E vemos que hai alternativa. Non digo que isto non son o apóstolo do non. Vamos ver que desde o primeiro momento algúns académicos lle dixemos ao goberno español que había alternativas e que non se fixo caso. E en certa medida iso ven do libro branco de reforma tributaria, que se presentou pois prácticamente unha semana despois da invasión de Rusia. Fixadevos que momento, non? Levábamos un ano traballando, 15 académicos, máis ou menos a mitad de economistas, a mitad de xuristas, pro bono. Eu estive un ano dedicado a iso, traballando agosto, traballando fins de semana, e en Enriba, en La Razón, din que todos cobramos 30.000 euros en conxunto, un ano e medio, polos gastos. Que vos parece? Moi interesante. Bueno, o noso capítulo ambiental, e despois vamos ver como actuaron os lobbies industriais ante isto, non? Ante as propostas que facíamos, que non me resistín a poñervos un par de recortes recentes. Como actuamos aquí, pois foi obxectividade, buscar obxectivos incumpridos españois e centrar a actuación impositiva en ese ámbito, non as vacas sagradas, e aquí sobre todo nos referimos a agricultura, que é un sector que está absolutamente manga por hombro en España e que ten que enfrentarse a políticas correctoras, pero non só, tamén a aviación. Non o fundamentalismo económico, é dicir, pois os prezos son importantes, son relevantes, pero hai moitas outras políticas, temos que usar os prezos pois para os impostos para combinar, non queremos poñer só impostos. Aproximación común entre diversas áreas. Aquí falamos neste libro branco de cambio climático, falamos de auga, falamos de residuos, falamos de moitas cousas, non? E seguimos unha aproximación común, non? Porque son... E moito énfase nas compensacións. Bueno, España é o país, salvo Irlanda e Luxemburgo, que ten unha fiscalidade máis baixa, non ten sentido, é un dos países máis dependentes do exterior, con problemas ambientais importantes nas cidades, con temas de emisións de gases de efecto invernadero que non son maravillosos, e, sin embargo, estamos no vagón de cola, e isto non é acción dun goberno ou dunha ideoloxía, é acción de moitas décadas de gobernos españois. Estes son os obxectivos que vos contaba. O libro branco a todo isto está disponible, podedes descargalo.
E eu creo que a parte ambiental, a pesar de ter 150 páxinas, leese ben, é para todos os públicos, por así dicilo, pero partimos un pouco deses obxectivos, ¿no? E cando os obxectivos teñen fixadevos, pois, por exemplo, emisións de gases de efecto invernadeiro, obxectivo para España, menos 23% en 2030, e estamos en máis 8,5% en 2019, aquí hai un problema serio. Hai que actuar, hai que reducir emisións moi rápido. Si hai un problema como SO2, que foi un problema no seu día, os óxidos de xofre, pero que hoxe en día está máis ou menos resolto, pois aí non propoñemos un imposto sobre as emisións de óxidos de xofre. Bueno, estas son as áreas prioritarias, non vou entrar en detalle nelas: electrificación sostible, mobilidade compatible, aumento da circularidade e incorporación de custos asociados ao uso da auga, que é o elefante na habitación en España. E resulta que atopámonos con que o libro branco en xeral é moi ben recibido, pero hai un par de perlas, ataques duros, que se refiren á parte medioambiental exclusivamente e que veñen de dous lobbies moi poderosos. O primeiro é o lobby da automoción, que publica pouco antes do verán unha editorial en expansión, firmada polo director xeral da ANFAC, pola vicepresidenta executiva de Febonauto, polo director xeral de Fernauto, bueno, en fin, todo dicindo que queremos destruir o sector, que realmente queremos acabar coa automoción en España, queremos penalizar o coche, despedir a todo o mundo, que perxudica as familias, e todo eso porque o que dicimos é que non ten sentido que España, usando datos do propio sector, isto ven dos fabricantes de coches europeos, teña o nivel de vehículo, de pagos impositivos por vehículo máis baixo de todos os reportados, incluindo impostos de matriculación, de circulación, carburantes e demais. Non ten sentido. E todas as políticas que son moi intensas sobre este sector céntranse sobre todo no cambio de stock, como os dicía, e con compensacións. Bueno, e a semana pasada atopámonos con que as aerolíneas fan un acto en Madrid, supoño que nun hotel de 5 estrelas, e presentan un informe de Deloitte encargado dicindo que basicamente unha das propostas, que por certo veñen de traballos previos nosos, do libro branco, que é crear un imposto sobre os billetes de avión de 7,85 €, van destruir a economía española, porque van a reducir 11 millóns de turistas, van baixar o PIB, bueno, un disparate, por certo, que o informe non está disponible, o informe de Deloitte, e eu non sei que tipo de metodoloxía seguiron, que elasticidades utilizaron, porque desde logo non ten pés nin cabeza este tipo de indicadores, ¿no? Claro, imaginadevos cando vos conto do libro branco e as condicións en que estábamos, e de repente aparece esta xente a semana pasada en Madrid e presentan isto e actúan desta maneira, dicíndonos que queremos fundir o país, como os da automoción, ¿no? Bueno, eu creo que non ten absolutamente ningún sentido. En primeiro lugar, porque a aviación está como está en termos de emisións, porque tiveron impostos enerxéticos cero, históricamente, e hoxe en día teñen impostos enerxéticos cero, non pagan polo queroseno. E queren seguir mantendo esa situación. E non é compatible co Acordo de París. Non é posible. Entón, o que dicíamos é, temos que aumentar os impostos sobre enerxéticos que se enfrenta a este sector para promover novas tecnoloxías nese sector, porque fixedevos que no sector eléctrico, que si tiveron incentivos, ou no sector da automoción, que estiveron incentivos, se desenvolveron coches moito máis eficientes, coches eléctricos, renovables. Na automoción, na aviación, non. E a vez, como eles non fixeron nada, necesitamos medidas de control de demanda, que é ese famoso imposto sobre o billete de avión. Bueno, se queredes, despois podemos falar un pouco máis desto, pero realmente que non ten pés nin cabeza, non? E a verdade é que te dan poucas ganas de participar nestas cousas cando te encontras con estas dúas perlas dedicadas precisamente a traballo bastante ben fundamentado e con ilustracións que son bastante modestas. Bueno, isto é un exemplo do que facíamos no libro branco. Facíamos reformas que nos permitían ver os cambios recaudatorios
Tiñamos modelos de simulación fiscal e simulación distributiva. Fixadevos, un paquete moi interesante que facemos é vamos reducir a fiscalidade da electricidade onde temos moita capacidade para introducir renovables, por suposto, introducindo os custos sobre a xeración eléctrica axeitados cando xeran problemas ambientais, que son bastante escasos, de moitas tecnoloxías que ainda siguen utilizando, pero en xeral ese sector ten moita máis facilidade para descarbonizarse e para axudar a descarbonizar outros sectores como son o transporte. E a vez, gravemos moito máis os combustibles fósiles. Fixadevos que hai un paquete que é moi interesante porque nos permite perder recadación por unha vía no ámbito eléctrico. Isto é antes de que se introducisen todas estas propostas do goberno, estaba preparado antes. E a vez aumentar a recadación polo lado dos vehículos e das gasolinas. Bueno, algún de vos pode dicir, bueno, que efectos distributivos ten isto? Pois, por suposto, todo o mundo perde con este paquete, porque as subidas fiscais son maiores que as baixadas fiscais sobre a electricidade, pero fixadevos que o perfil non é tan malo. Esta é a xente que menos renda ten. Estamos agrupando por decidas de renda. Que esta xente perda menos diñeiro en termos proporcionais coa súa renda que a xente de máis renda é positivo. É unha proposta relativamente, distributivamente que non está tan mal. Por que sucede isto? Porque a xente que ten menos renda non ten vehículos, usa menos os vehículos e usa máis a electricidade en termos relativos. Entón, cun paquete deste tipo beneficias os de menos renda. Pero é máis, o que dicíamos despois é vayamos e compensemos aínda máis as primeiras 5 decilas, é dicir, a xente de rendas media baixa. Desa maneira demos un cheque, unha subvención directa, non no precio da enerxía, sino unha transferencia que é posible a eses grupos. E fixadevos como incluso a primeira decila gaña en renda e as outras, a segunda tamén, e as outras perden moito menos. E as últimas decilas mantémolas como estaban. Fixadevos que é un paquete viable que un país pode aplicar. Podemos facer o mesmo con rural e urbano. Isto usamos a enquisa de presupostos familiares, que é unha enquisa moi boa do INE, que nos dá información, unha mostra representativa dos fogares españois, e nos dá información moi precisa dos consumos, e nos podemos simular que ocorre con eles. Fixadevos que, de novo, o que observamos é que os rurais pagarían máis, pero podemos compensarlos máis tamén, porque temos esa información. Se eu teño esa información e puiden facer isto, un goberno non vai poder facer paquetes distributivos deste tipo e non unha subvención xeralizada aos carburantes? Bueno, isto ten máis dun ano. Explica o que vos acabo de contar. É moi anterior á crise enerxética actual. É unha tribuna de opinión en el país. Unha conversación justa en la transición verde. O título original que eu lle puxera, que mo cambiaron os xornalistas, era cómo proteger nuestra transición ecológica. Cómo protegerla. Fixadevos, por qué? Porque queremos conseguir avanzar na descarbonización sin que haxa minorías de bloqueo, sin que haxa xente moi perxudicada que poida parar isto. E basicamente, pois aquí se contan un pouco as ideas que despois podemos recoller, non solamente nesta parte ambiental, sino en outras partes do libro branco. Bueno, claro, esta é a opinión sobre o plan de choque e como ten moitas sombras, non? Como se podía ter feito moito mellor e seguimos con ese plan de choque subvencionando as gasolinas, o diésel, poñendo topes ao gas e facendo cousas que parece que non van moi en liña co que vos estiven contando. E deixademe acabar con isto. Isto é o que vos contaba dos vehículos. Non temos estes datos, pero non sacámoslos da enquisa de presupostos familiares a partir do reporte de quen compra vehículos novos en España. Isto é quen recibe, máis ou menos unha fotografía aproximada de quen recibe esas axudas ao cambio de coche eléctrico. Que vos parece? Bueno,
completamente escorado os grupos de renda máis alto. E non solamente isto é preocupante, porque esta xente non ten capital suficiente, non o fan porque non ten capital suficiente, temos que concentrar. Pero que ademais estamos protegendo a esta xente o darles estas axudas. Se tú tes un coche eléctrico, estás protegido xa da subida dos precios das gasolinas. Non tens que andar dando subvención. Entón, hai unha segunda razón, que proteger a esta xente non solamente darlle acceso, porque isto é impresentable desde o mundo distribuido, sino proteger desas subidas de precios energéticos asociados a descarbonización ou a cuestiones de situación actual. E terceiro, porque esta xente vai comprar o coche eléctrico, non ten adicionalidade. Significa que esta axuda é unha axuda menor de 5 ou 6 mil euros e van comprar os Teslas e outros coches igual. A mellor hai alguén que non, pero en xeral se vai producir unha compra igual. Mentre que esta xente non ten iso. De acordo? De maneira que fixadevos que o paquete distributivo ten que combinar. E iso aparecía na tribuna de París. Axudas, transferencias, cheques verdes, en forma de cheque directamente que reciban os fogares, que compensen pola subida dos prezos enerxéticos, que non subvencionen a enerxía, que compensen pola subida dos prezos enerxéticos para conseguir máis eficiencia enerxética. E segundo, axudas ao cambio de stock, moi focalizado todo nos que menos teñen. Esa era un pouco a... Por iso, a pesar de que non queríades que vos falase do libro branco, me parecía fundamental acabar contándovos isto, porque senón moito do que fala son como cousas etéreas, non? E podemos facelo, pero claro, implica cambios importantes nas políticas e unha aproximación completamente diferente, non? Bueno, en fin, eu creo que a mensaxe miña é que estamos nunha situación moi comprometida, temos un problema que está preocupándonos cada día máis. Acabamos de ver un verán de récords por todo o planeta e aquí mismo, con impactos moi considerables, que vaya máis. Non temos as políticas axeitadas, nin moito menos, estamos moi lonxe desas políticas axeitadas, incluso na Unión Europea. Temos unha situación que realmente é complexa para combinar estas políticas que necesitamos coa situación, ca crise enerxética actual, pero podemos facelo. Eu creo que esa é a parte. Podemos ter políticas mellores que nos axuden a reducir dependencia enerxética, loitar contra o cambio climático e a vez que non recaian nos sectores e nos fogares que menos teñen, ¿no? A cuestión é, bueno, que cada vez temos menos marxe para isto. E con isto, creo que quizás, bueno, 3 minutillos máis. Gracias. Muchas gracias. Ha sido una magnífica lección, yo creo que de conciencia, incluso para que muchos de nosotros replantemos nuestras ideas sobre el cambio climático. Bien, como siempre abrimos un turno de discusión sobre el tema, de debate. Lo que sí agradecería era que la exposición previa muy corta, la pregunta muy concreta para que pudiesen intervenir el mayor número de personas. ¿De acuerdo? Pues vamos a ello. ¿Alguna pregunta? Micrófono. ¿Mejor? Sí. ¿Se oye? A ver, yo llevo 2 años trabajando precisamente en este sector agrícola que mencionabas, ¿no? En otro contexto, en el contexto de Vitoria, estoy trabajando para el Centro de Estudios Ambientales y estamos trabajando en una estrategia de descarbonización del sector agroalimentario. De hecho, el principal problema con el que nos encontramos en el fondo no es con la voluntad de cambio que existe, sino con el muro administrativo con el que nos encontramos en toda esa integración de normativas que hacen que el marco normativo sectorial de todo el sector agroalimentario sea impenetrable para cualquier
persona o cualquier empresario que quiera acometer una actividad que por lo demás tendría todo tipo de apoyo por muchos agentes. Pero es el propio entramado administrativo el que en el fondo lo impide, administrativo y normativo, las dos, ¿no? Por los hilos y segundo porque en realidad el marco normativo está orientado hacia las economías estables. Me gustaría saber cómo poder enfrentar ese problema, porque entiendo que eso es un problema de carácter político. Y la segunda pregunta tiene que ver con si es posible o si ya existe algún tipo de modelización del precio del carbono en el mercado alimentario, porque claro, eso supondría una bomba para un sector como el retail, en el que en fin, la huella de carbono es absolutamente terrible. Gracias. Vamos a... Bueno, pues, a ver, non son un experto en sector agroalimentario, e realmente a nosa incursión sobre todo viña polo ámbito da auga, non? Da parte da auga que non entrei aquí porque dos consumos de auga asociados en boa medida co sector agrario español. É certo tamén que no ámbito de mitigación o sector agrario xeralmente se enfrentou a impostos tamén máis reducidos. Vemos tecnoloxías, pues, xeralmente, claro, cando ti tes, pasa como coa aviación, non? Cando ti non tes un sinal que te leve a mellorar as túas tecnoloxías en termos de eficiencia enerxética para forrar, etcétera, pues te encontras con que o teu stock non está moi preparado e se de repente pues, tes políticas un pouco intensas, acabas sin capacidade de reacción, non? A curto prazo. Eu creo que é un sector bastante importante, moi relevante, non? Primeiro porque veíamos que unha parte que non ten que ver cos usos enerxéticos. Fíxate, os usos enerxéticos veían noutra parte, que tamén, o sea, realmente ese apartado que sería en torno a un 20%, máis ben ten que ver con usos da terra, con deforestación, con ese tipo de cuestión, non? É un sector clave a nivel global e tamén importante a nivel, por suposto, en la Unión Europea. Supoño que haberá que conseguir precisamente solucionar estes problemas que ti, máis coñecedor que a min, observas, e desde logo, pois, eu creo que intentar introducir neste sector, decir, o interesante das políticas climáticas en xeral é que canto máis amplas sexan, máis efectivas van ser, e canto máis uniformes sexan sobre sectores, máis eficientes van ser. O sea, que non ten sentido machacar o sector transporte e despois ter outro sector que non fai nada e que está emitindo, porque ao final estás, e isto é válido a nivel global entre países, e por eso queremos unha concertación o maior posible, pero tamén dentro dun país, non? E por iso é moi importante que o sector agrario entre nesta dinámica, non? E incorpore pois os prezos enerxéticos axeitados, que sexa capaz de trasladar por así decirlo, si temos precios de carbono, que se beneficie dos propios precios de carbono, non? Que aquí hai toda unha cuestión de que facer, pues, por exemplo, coa absorción de carbono, non? Se ti foses capaz de garantir pues, sistemas de captación relativamente permanentes de carbono, claro, o problema dos bosques é que poden queimarse, non? E temos que ter algún tipo de capacidade de incorporar isto, non? Pero se tú eres capaz de incorporar iso, realmente o sector agrario é un sector que se vai beneficiar, porque vai ter seguramente opcións moi baratas de descarbonizar que se vai beneficiar moito destes mercados de carbono, a fin de contas, non? Entón eu creo que a solución vai vir por incorporar este sector na maior medida posible dentro das políticas climáticas que xa temos en outros sectores. Algúnas lle van perxudicar, outras lle van beneficiar, e en todo caso eu creo que para unha agricultura sustentable o que vai suceder é que a incorporación en prezo para o retailer, etc., de este tipo de cuestións vai favorecer a este tipo de explotación, non? E por tanto temos que
temos que avanzar aí, non? Claro, aquí pasa que para outra charla, non? Todo ese binomio hídrico enerxético que estamos vendo en España, non? Donde pues, o regadío se está expandindo, donde hai zonas que moito deste regadío ten un componente enerxético moi grande, un uso de acuíferos brutal. Eu creo que isto tamén está moi relacionado, recursos hídricos menguantes co cambio climático. Este é un problemón que eu creo que non se está debatindo de forma axeitada en España e que nos quixemos poñer en primeira liña no libro branco, pero aí sí que o sector se ve que non ten o interese ou a capacidade de facer ese lobismo, non? Porque non se respondeu a isto, non? Pero realmente eu creo que é un problema moi grande, porque fíxate que España, o sea, nos manexamos, non sendo expertos neste asunto, e tendo moi poucos datos no sector agrario, porque é alucinante o pouco que temos aí disponible, falando con ministerios, falando con organizacións internacionais e demais, pero que está claro unha cousa, que España é dos países do entorno con maior consumo de auga per cápita e que eso está relacionado fundamentalmente co sector agrario, porque cando vas os consumos de fogares e industrial é un país que está moi ben posicionado, porque as políticas de tarificación, as políticas de eficiencia no uso dos recursos teñen funcionado ben a nivel municipal, a nivel de industrias, de concienciación dos fogares e demais. Entón, aí temos un problema moi grande, É dicir, temos un sector que está completamente levando as medias fora do que sería desexable e que, ademais, pois nos encontramos con que outros sectores de fogares e industrias pois non o fan. ¿Alguna intervención máis? Moitas gracias pola tua intervención, a verdade é que moi significativa. Eu te quería preguntar que alternativas tería digamos, as compañías de aviación para cambiar o uso do combustible por outras enerxías que podrían manter o sistema de transporte. Bueno, as compañías, digamos que teñen aínda un percorrido de eficiencia enerxética. Eles, a ver, o problema, eles están agora apostando por dúas cousas. Teñen como unha obsesión de que, bueno, que hai unhas regulacións que non nos permiten ter as rutas máis cortas. Se tivéssemos rutas máis cortas, poderíamos aforrar carburante e emitir menos, non? Están apostando por melloras de eficiencia enerxética nos avións, xa desde hai un tempo, fundamentalmente desde o momento en que os prezos dos carburantes antes de impostos, porque eles non teñen impostos, eran elevados, e despois están apostando moito, que a mí é o que me parece impresentable, por compensacións climáticas, por así decirlo. Es decir, eu sinto moito, pero claro, eu teño un sector moi difícil de descarbonizar, entón deixadame a min seguir emitindo e despois poñome a plantar. A mí non me parece aceptable esa filosofía. Eles teñen que descarbonizar como o resto. Como non fixeron nada, fixeron moi pouco, nestes momentos enfrentámonos a necesidades polo lado da oferta, temos que incentivalos na medida do posible a cambios, a máis eficiencia enerxética aínda e a cambio de combustibles, e, desgraciadamente, temos que cortarlles un pouco a demanda, que é a idea que ten este imposto de aviación. E cortarlles a demanda, pois, implica que seguramente certos viaxes cortos, certos viaxes de fin de semana para beber cervexa barata en non sei onde, e que hai que atallalos, hai que intentar manter o transporte de maior valor engadido e máis necesario, non? Claro, eles volvense tolos con isto e entón meten a todo o sector turístico, non? Porque se atacas a demanda e a oferta a vez, pois entón, bueno, pasa a fundir o sector turístico e acabamos co que vimos outro día. No lado da oferta poden facer cousas. Están traballando xa en combustibles sintéticos, están traballando en combustibles, en biocombustibles, pero casi están empezando. O sea, o problema é que fixeron moi pouco esforzo porque non estaban suxeitos a políticas serias, non?
pode haber un papel para a aviación eléctrica, quizás no futuro. Non o sei, desde logo necesitamos tecnoloxías que se desenvolvan o antes posible. Non se trata de criminalizar a aviación, pero tampouco pode ser que eu sou un sector que teño dereito, non? E que se non, se me tocas, vou fundir a economía española. Esa non é a posición aceitada, creo eu, e non leva ningún. Ademais, fixadevos unha cousa, nos manexamos, que por eso entramos aquí, manexamos datos da propia industria de aviación que estaban pensando en multiplicar, pero muitísimo as súas emisións de cara a 2050. O sea, datos internos deles que, como non teñen tecnoloxías, estaban pensando en, aquí vamos a aumentar un 50%, un 80% as emisións nos próximos anos. Non é posible. O sea, temos un acordo de París, todos os sectores están reducindo emisións, fogares, transporte, industria, que non podes ir por libre, non? E eu creo que isto é o que está molestando, non? Pero hai que dicirlo. En primeiro lugar, parabéns, porque fixeches fácil unha cuestión que para min era moi difícil de entender, pero creo que algúns aspectos claves sí creo que me parece que entendí. A miña pregunta vai máis en relación agora, digamos, con estes próximos anos, que en principio si calificaste de economía de guerra, que probablemente si o serán, non? De alguma maneira, non sei canto vai ayudar a guerra de Ucraína, non? Pero si sabemos que por ver os efectos e a memoria, pues, si falamos de un horizonte de 10 anos, a mellor non nos estamos alejando moito da realidade, non? Entón, a pregunta vai en relación coas políticas tributarias, non? En primeiro lugar, pareceme, polo que vi, que efectivamente son efectivas en canto reducen as emisións, pero creo que son, sobre todo, é a miña apreciación, que non sei se é certa ou non, son máis importantes na redistribución do esforzo que supón a cada persoa ou a cada comunidade fronte a esa, digamos, rebaixa nas emisións. Entón, en que medida esta política tributaria, que ten efectos para mí básicamente redistributivos, que pode manterse nesta economía de guerra? Por exemplo, a mellor o mirei, pero non sei, mirei moi rápido, a mellor non é moi correcto. Pero me parecía que, por exemplo, o gas natural estaba bastante, vamos a chamar había un medado bastante o incremento tributario que tendría ese pro. Si vamos a depender no futuro, como parece, do gas natural, en que medida esas previsións se pode manter ou non? Que quen di do gas natural, que aí non aparece para nada, porque en España non temos este problema, pero en Europa sí. Normalmente vamos a depender tamén de enerxía nuclear, ¿no? En que medida todas estas, digamos, previsións que tiñades cando comezou a guerra se poden manter ou hai que adaptalas a nova situación? Bueno, a ver, as políticas tributarias en realidade neste ámbito están motivadas máis ben para ser efectivas, máis que redistributivas. O que pasa que eu vos contei a historia de como podemos facelas efectivas e a vez non facelas tan regresivas, por así decirlo, ou facelas incluso progresivas, si combinamos esa política tributaria con esas transferencias das que vos falei. En sí mismas, pues, por exemplo, si metemos un imposto sobre a electricidade, é moi regresivo. É moi regresivo. Si metemos un imposto sobre o diésel, é moderadamente regresivo. Algo regresivo, non tanto como moito menos que a electricidade, pero sí que o é, porque ao final, claro, a pesar de que a xente de máis renda ten máis vehículos e máis potentes e os usa máis, tamén hai xente de menores niveis adquisitivos que necesita o vehículo para traballar ou para desplazarse e que a parte da súa renda é maior. Entón, por que nos queremos lanzar esa mensaxe da importancia dos impostos na descarbonización? Porque ti lanzas un sinal de precio que modificas comportamento na medida do posible. Podes facer que algunha xente pois deixe o vehículo, vaya pois, a pé, en bicicleta, en transporte público, cambie vehículo, sobre todo o libro branco que busca sobre todo iso, cambio de... Entón fala moito de imposto de matriculación, fala moito de como potenciar realmente ese cambio de stock, non? Que permita que a xente que siga habendo mobilidade, pero moito máis sostible, non? Que ocurre? Fixadevos, acaba de sair
con o informe trimestral do Banco de España a semana pasada un pequeno análise que cito usan un traballo académico noso, citannos nese recadro do informe trimestral, porque nos fixemos pois como un análise un metaanálise das elasticidade de prezo da enerxía. Basicamente, saber con todos os datos das estimacións que hai sobre como reacciona a demanda de enerxía en todos os países do mundo, moitos anos, pois sacamos como unhas medias, por así decirlo, e, bueno, ese é o paper máis citado meu, pero unha pasada, o sea, usado por gobernos e aparece no do Banco de España. Entón, claro, nós o que dicimos neste paper é que a enerxía reacciona pouco ao cambio de precio. É un ben relativamente inelástico. E, sobre todo, a electricidade, máis que os carburantes. Que di o Banco de España? Que o que se está observando é que ocurre o contrario. Que nos últimos meses en España está habendo incluso, a pesar de que aumentaron tantos prezos dos carburantes, hai un aumento do consumo de gasolinas. E que non se explica moi ben co da literatura, ¿no? E que pode estar relacionado pues, con outros factores, entre eles podería ser, o mellor, esas famosas subvencións. Entón, fixadevos, o que cada vez está máis claro na literatura académica é que unha elasticidade de precio é maior cando o axente se enfrenta a subidas impositivas que non a subidas da gasolina porque a OPEP subiu o precio do petróleo. Que quero dicir? Imaginadevos que vos sodes consumidores e entón vos suben a gasolina e vos pensades, bueno, isto é un efecto temporal porque pasado mañá ou dentro de 6 meses pois vai haber unha baixada do petróleo a nivel internacional porque pois vai aumentar a oferta de petróleo, vai acabar a guerra de Ucrania e se non, vai vir o goberno e nos vai dar unha subvención e nos vai a resolver o problema. Por iso tan mala idea da subvención. E entón ti non reaccionas moi pouco ante iso, porque non cambias comportamentos porque o ves como temporal. Se en cambio eu che digo, vai haber unha subida fiscal da gasolina permanente e crecente nos próximos anos, a túa elasticidade é completamente distinta. Temos traballos académicos que demostran que é moi superior esa elasticidade de precio. Eso é o que chamamos saliencia ou visibilidade. E unha razón máis, é un tema un pouco técnico, disculpade, pero un tema un pouco técnico, pero que avala o uso de fiscalidade máis que... Hubo moitos comentaristas que dixeron, no, bueno, es que da igual, non necesitamos maiores impostos, porque xa cos precios tan elevados a xente reacciona. Non. Temos datos de que non é así. Non é o mesmo. Entón, enganchando co que dicías, que facer? Pois, na medida do posible, cando os prezos empecen a remitir, sustituir esa baixada de prezos por unha subida de impostos. Eso sería a miña proposta. E a vez con paquete redistributivo, con paquete compensatorio. Vale? Boa tarde. Unha pregunta sinxela. Como se pode presumir de políticas ambientais da Unión Europea e ao mesmo tempo declarar un combustible fósil como o gas natural enerxía verde? Pois sí, efectivamente, a taxonomía que fai que o gas natural e a nuclear tamén aparezan como tecnoloxías que non son tratadas como malas en termos de investimento, a mí non me parece nada positivo, pareceme unha má idea. Eu creo que temos que dar un sinal de que estas tecnoloxías fósiles teñen unha data de caducidade. No caso da nuclear, ademais, temos outras razóns, como os custos, como os residuos e demais, e non é unha boa idea. Eu creo que se debe a presións políticas de dous grandes axentes europeos, Alemanha e Franza, que teñen intereses, tiña moito interese no gas natural e outro na enerxía nuclear. Eu penso que non é unha boa idea. Cando falas coa xente da comisión, pois te din, bueno, non, pero tampouco un cambio tan radical, porque realmente nós temos as outras políticas, pero eu creo que hai que
concienciarse de que o gas natural, de acordo, pode ter un papel na transición, pero é un combustible fósil. Necesitamos, nos no libro branco, falabaste agora das subidas fiscais, facíamos subidas fiscais brutais sobre o gas natural, porque realmente trátase dunha enerxía que é fósil. Non podemos agora atender o lobby do gas con que isto é a solución do cambio climático. Home, é mellor gas que carbón, sí, pero todo isto ten un percorrido, porque queremos ir a emisións nulas, ¿no? ou quasi nulas, ¿no? De maneira que, bueno, non é... Pero, aínda así, temos que comparar o que temos en Europa co resto, e por eso eu dicía que era unha política que, bueno, que ambiciosa, temos objetivos ambiciosos e instrumentos, é dicir, isto é unha cousa que afecta aos investimentos, pero temos instrumentos moi potentes que actúan sobre eses combustibles tamén, Sí, a ver, un par de preguntas máis. Xavier. Sí, hola, moi boa tarde. Antes de nada, quero dar os parabéns a Xavier pola exposición. Na parte que escoitei que non cheguei ao principio de todo, por tanto vou facer algún comentario que ao mellor non é oportuno porque se cabra foi comentado ao principio. En todo caso, quero agradecerlle públicamente a Xavier o feito de ter sido no noso país o pioneiro nos estudios sobre a fiscalidade ambiental que co paso do tempo se revelaron como un instrumento fundamental para tratar de corregir algún dos problemas que el tamén expuxo, ¿no? De todas formas, a esta altura da película ten, claro, o tema dos impostos ambientales, en particular os enerxéticos, están no ollo do furacán, porque a enerxía está no centro de moitos debates, de todos os debates. Eu que quería plantexarlle é a cuestión seguinte: cando ponía a gráfica de canto representaban os impostos ambientais en España e en Europa sobre o PIB, pues víase mal a cifra que estaba para medila, pero bueno, son cifras que se moven entre un e pico, 2-3% no mellor dos casos do PIB. En cambio, a recaudación fiscal que temos por todos os impostos pues son o 30 e tantos, 40%, ou incluso máis según os países, ¿no? Entón, a cuestión é que, efectivamente, traballar sobre os impostos sobre a enerxía, o consumo enerxético, para tratar de reducir o consumo enerxético é moi importante e é claro. Pero, como comentabas agora últimamente sobre o que pode pasar, é que tú podes alterar aumentando moito unha cantidade pequena do coste dos bens e resulta que non altera o consumo e o comportamento nin das empresas nin dos consumidores, porque aumenta moito unha fracción moi pequena. Entón, a cuestión é que seguramente para cambiar realmente o comportamento enerxético e ambiental da sociedade temos que actuar de forma moito máis contundente no conxunto dos impostos con esa orientación, non só cos impostos chamados enerxéticos ou ambientais, non? Para poder corregir o problema de fondo, porque senón, xa digo, podemos estar facendo unha pelea, que é unha pelea de enanos contra xigantes, para intentar introducir un imposto maior no sector enerxético, que seña máis xusto, etcétera, cando, ao final, cunha pequena variación no IBE en tal ou tal actividade, en tal ou tal produto, pues resulta que mata todo o esforzo feito para modificar un pouquiño este imposto ambiental ou este imposto enerxético que é ao final marginal, ¿no? Entón, quería pedirse finalmente unha reflexión a ti sobre esta cuestión, non? Porque o que sí é certo que temos unha fiscalidade que penaliza moito pois o traballo, penaliza moito o uso do recurso ao traballo, non penaliza nada o consumo ou moi pouco o consumo de recursos naturales de todo tipo, incluído, como moi ben decías, a auga, pero non só. E despois temos tamén unha fiscalidade que hasta agora penaliza moi pouco tamén certos consumos energéticos, ¿no? Entón, como facer ou como ampliar o foco para ao mesmo tempo evitar que teñamos enfrente un lobby
que se defende xente a un imposto que vai dirigido fundamentalmente a eles, pero que efectivamente, se queremos cambiar a cosa, teríamos que actuar en moitos outros frentes, non só no que lle afecta a esos lotes, ¿no? Digo, por exemplo, o que tú comentabas, o tema do noso consumo e o transporte. Claro, temos o tema de que o aéreo non paga nada, tampouco o marítimo paga nada, ¿no? E ao final son o 5 ou 6% das emisións de CO2 no mundo, ¿no? Entón, temos moitas cousas que se escapan, que non penalizamos suficientemente, o mellor porque queremos ter o modo de vida de consumo que temos, ¿no? Pero mellor temos que repensar todo isto, ¿no? Eso é un pouco así. Sí, a ver, cando saiu o libro branco, os medios centráronse en apartamento. Eu creo que, primeiro, porque era onde facíamos propostas máis ambiciosas, seguramente, máis rompedoras. E segundo, porque avaliábamos, ¿no? Avaliamos posibles ganancias recaudatorias, que despois, bueno, saiu algún medio de comunicación diciendo el gobierno, los expertos piden unha subida fiscal de 15.000 millóns de euros, bueno, en fin, unhas cousas así absurdas, porque nos simplemente ilustrábamos, eran simulacións ilustrativas, ¿no? Que o deixábamos moi claro. Pero fixadevos que, efectivamente, cando ti actúas, incluso con parte de reduccións, o cuadro resumo do libro branco na parte ambiental, tes unhas capacidades recaudatorias importantes, sin ir indo a tipos impositivos non de tolos, Estamos falando de que, sin simular algúns impostos, cando collemos o conxunto de impostos ambientais, bueno, nos salen cifras de 15.000 millóns. Lembradevos que no caso español, bueno, isto supón unha parte moi importante da recaudación, ganancia sobre o que hai xa. Creo que sí que hai capacidade recaudatoria, ¿no? Claro, que capacidade recaudatoria, e eu creo que capacidade tamén de cambios de comportamento. Que ocorre? Que nós no libro branco tamén o que dicimos é, primeiro, non nos pechábamos a explorar cambios noutros impostos, pero aí, bueno, pois hai máis dificultades, non? Seguramente nós, por exemplo, dicíamos que o IVA idealmente debería ser o máis neutral posible, non? E aí podes evitar o que diste, que te cargues un imposto ambiental baixando o IVA pois, sobre ese produto, por exemplo, non? E despois tamén dicíamos que ao mellor o IRPF, sociedades poden xogar un papel para fomentar tamén un certo cambio, non? Pero eu creo que puñamos moito énfase en que estas ganancias poden conseguirse compensando os fogares e compensando temporalmente a certos sectores e con gradualismo. E eu penso que por aí está o camiño, porque fíxate, a mitad da economía europea xa está suxeita a un prezo relativamente elevado de carbono. Xa está, xa o temos o mercado. Quédanos por cubrir a outra mitad. Estes impostos van a outra mitad. Bueno, intentemos cubrir ese gap na agricultura, nos fogares, nesas partes que nos quedan. Fagámolo, oye, pues non nos vamos cargar a siderurxia europea, meténdolles un imposto. O mellor ese sector, pues hai que darlle un período de decadencia, por así decirlo. Hai que compensar o mellor puntualmente. Pero agora, estas solucións de xeralizadas ou baixadas fiscais, eu por exemplo, me puxen moitas baixadas fiscais deste plan de choque, porque eu creo que dan sinal que non é adecuado. Dan un sinal que nos leva ao que dixo o Banco de España. Como é posible que nun país altamente dependente de enerxía, que boa parte se compra en Rusia, aumente os seus consumos no medio dunha crise? Como é posible isto? Se algo non está a funcionar. E a vez con uns impactos ambientais negativos, non? Entón, bueno, pois eu creo que paquetes de políticas que nos permitan manter prezos relativamente elevados e a vez compensacións, non se trata, eu xa cando dixen, vamos a sustituir, non se trata de eso, se trata de sustituir esas baixadas con subidas de impostos e a vez compensacións. Non estamos falando, incluso podemos, moitas desas compensacións que vos puña aquí, estas compensacións, o mellor usábamos unha parte considerable da recaudación, sabes? O mellor, pues, para compensar estes 5 decidas, pois usábamos, non sei, 30-40% de recaudación extra, vale? E o mellor outro 30% para compensar os sectores industriais, para que desenvolven novas tecnologías.
É posible. Que o político está moi preocupado por estas dúas decilas, porque son os seus votantes, clases medias. Bueno, pues estamos estas dúas decilas tamén na compensación, en vez de gastarnos o 30%, nos gastamos o 40 e pico por cento. Pero temos riqueza, ¿no? Temos riqueza de políticas para facer algo mellor e compatible coa eficiencia energética e coa descarbonización, ¿no? Muy bien, pues yo creo que ya, en fin, con todo ese debate hemos aclarado mucho más de lo que sabíamos del cambio climático. Dejadme simplemente daros dos avisos para a las actividades que hacemos estas semanas. Sabéis que comienza el Festival de Ateneo Barroco. Mañana y el miércoles a las 7 en esta misma sala proyectaremos las películas Visión, la historia de Hildegard von Bingen y Nanner, la hermana de Mozart, respectivamente, una el martes y otra el miércoles. Y el viernes a las 20:30, a las 8:30, en el Paraninfo de la Universidad, el primer concierto sobre Isabel Leonarda con Roberta Ibernici, Quinta Esencia y Manuel Vilas. Y el lunes que viene, por último, conferencia Música y Género en la Edad de Plata, compositoras españolas excluidas do relato, impartida por la musicóloga Pilar Serrano Betorez, que forma parte de las actividades del Ateneo Barroco. Y como siempre, a los conferenciantes les solemos dar un obsequio de recuerdo de su estancia aquí y agradeciéndole otra vez más a Xavier el que esté aquí.